Ribeira recibirá mañá sábado cun acto multitudinario na Praza de España a súa atleta máis recoñecida, Ana Peleteiro, que vende a cadar a medalla de bronce en triple salto nos Xogos Olímpicos de Toquio, converténdose así na primeira medalla olímpica na historia do municipio, sendo ademais a segunda deportista ribeirense que participa nos Xogos Olímpicos, tras María Vilas, en Río 2016. É un acto que lle temos moita ilusión, que o pueblo de Ribeira mostre o seu cariño, o seu apoio a Ana no momento que creo que sale exitosa de unha competición tan importante como unhas Olimpiadas, pero que sirva de cariño e que sirva sobre todo de que sabe que o pueblo está detrás dela tamén nos malos momentos que os ten pasado. O acto terá lugar finalmente na Praza de España e non na Praza do Concello, como estaba previsto nun primeiro momento. Un lugar máis apropiado para evitar aglomeracións, que estará ademais reservado e acoutado e ocupado con cadeiras en cumprimento do protocolo anti-Covid. Que tuvemos que cambiar o lugar onde un recibe aos seus deportistas ou onde recibe a súa xente importante a Casa do Concello, a Praza do Concello, porque é a casa de todos, pero en este lugar tan escaso en superficie, pois nos parecía que en pandemia pois podía ser un problema, por eso cambiámoslo para a Plaza de España, onde se van a habilitar sillas para, eu creo que para unha multitud grande que prevemos que poda estar, cumplindo todo o que son as medidas COVID. A atleta xa fora distinguida anteriormente coa medalla de ouro de Ribeira no ano 2012, e por decisión da corporación será nomeada tamén filla predilecta do municipio.